O Tribunal Supremo mantén a Ábalos en liberdade. A Fiscalía non solicitou o ingreso en prisión do exministro socialista, malia que ven máis indicios de criminalidade tras o informe da UCO que detectou máis de 95.000 euros de ingresos non declarados. As familias con menos recursos terán axudas para pagar o comedor. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, anunciou no Parlamento que haberá unha partida para subvencionar os menús dos alumnos que teñen entre 6 e 10 anos de idade. E hoxe entraremos no interior do antigo Teatro Cine Fraga, en Vigo, pechado por obras desde hai anos, a que fora unha das salas máis importantes de Galicia, poderá visitarse ata finais do ano que ven. Boas noites. As familias con menos recursos terán axudas para pagar o comedor. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, fixo anuncio no Parlamento. Haberá unha partida para subvencionar os menús dos alumnos que teñen entre 6 e 10 anos de idade. Consistirá nun bono de 150 euros para rendas máis baixas, as familias con ingresos de ata 6.000 euros. Neste caso, a axuda entrará en vigor este mesmo curso. Para as familias con rendas de entre 6.000 e 10.000 euros ao ano, a axuda será de 100 euros a partir do curso que ven. Un anuncio importante, 3 millóns de euros para que os pais con fillos en ensino primario poidan ter menos gastos nos comedores que xestionan as AMPAs, os concellos e as entidades sin ánimo de lucro e os colexios concertados. Estas axudas para o comedor anuncianse nun momento en que os prezos repuntan. En setembro fixérono ata o 3%, son 3 décimas respecto a agosto. Tiran de inflación os carburantes e a electricidade, que encareceron no último ano. O prezo dos alimentos queda fixado no 2,4%. Na cesta da compra destaca a suba do prezo dos ovos, case un 18%, e da carne de vacún, un 16,5%. Un pincho de tortilla e un café é un dos praceres cotiás para moitos que cada vez tira máis o noso peto, e é que os ovos e o café son dous dos produtos que máis encareceron o seu prezo no último ano. Hostaleiros e consumidores botan contas. Se ha notado mucho la subida y hay que andar, ajustando constantemente los precios para poder, que la clientela siga pudiendo venir. Unha dúcia de ovos con prezos que van dos 3 ou 6 euros en función da calidade. La segunda vez al año que vuelve a aumentar. Bueno, el aumento ha sido considerable. Un produto básico da nosa alimentación case convertido nun artigo de luxo. Vou aos máis caros e me costa a docena a 6 euros. Compré huevos el sábado, vine ayer outra vez e ya subieron máis de 20 céntimos. A cesta da compra repunta en setembro tamén coa carne de vacún en máximos. Como cando todo sube, a curva da oferta e da demanda. Se hai moita demanda de carne, sube o precio da carne. A inflación apunta ao nivel máis alto do ano polo prezo da electricidade e dos carburantes, que baixan menos que hai un ano. Sempre hai que andar mirando onde está o mellor precio. Sube, baixa, pero ahora levo unhas semanas que está bastante estabilizado, pero sigue sendo caro, vamos. Los precios se resisten a bajar y esto sigue golpeando a las economías familiares. En Galicia os prezos subiron en setembro un 2,9%, unha décima menos que a media nacional. O Tribunal Supremo deixa en liberdade o exministro Ábalos. Non ingresou en prisión, malia que si apreza un posible risco de fuxida e que a Fiscalía ve máis indicios de criminalidade tras o informe da UCO. O exministro socialista negouse a declarar esta mañá. A Ábalos chovíanlle as preguntas nada máis baixar do taxi. Señor Ábalos, ¿tiene miedo de entrar en prisión? Pero entrou en silencio e diante do xuíz silencio tamén. Non declarou porque se sente indefenso. O magistrado rexeitou o seu intento de cambiar de abogado a última hora e esta mañá chegaron por separado. O ex número 2 do PSOE seguirá en liberdade. A acusación popular pediu prisión, pero a Fiscalía non ve motivo porque non ve que cambiaran as circunstancias, aínda que si cree que hai máis indicios de criminalidade. O último informe da UCO detectou gastos de máis de 95.000 euros de ingresos non declarados. Unha parte deses cartos procedían de Ferraz e foronlle entregados en sobres coa marca do partido. No PSOE tentan pasar páxina. No espero nada, lo que espero es que todo el proceso concluya cuanto antes y que los jueces determinen la verdad de lo que hay detrás de todo este asunto. Quien la haga, que la pague. No hemiciclo hai quen lle exixe que abandone o Congreso. Ahí hay cosas que no están bien hechas y por tanto que dé la cara en la justicia ordinaria. De momento Ábalos non dará ese paso. Este xoves declarará Koldo García.
Precisamente os casos de corrupción centraron o cara a cara no Congreso entre Pedro Sánchez e Alberto Núñez Feijóo. O presidente defendeu que o seu goberno é un dos máis decentes de Europa e o líder da oposición recriminoulle favorecer os comportamentos corruptos. Núñez Feijóo lembrou os problemas das familias e autónomos para chegar a finais de mes, mentres... Ven como en el Partido Socialista y en su Ministerio de Transportes corren los billetes como en un prostíbulo. A resposta de Sánchez... Yo creo que este es un gobierno, es uno de los gobiernos más decentes, más estables y más eficaces de Europa. O líder popular acusou a Sánchez de defender comportamentos corruptos. Usted ha convertido España en un país caro para el trabajador y barato para el sinvergüenza. Le aplauden para tapar con sus aplausos la nada de sus intervenciones. O Partido Popular tamén lle pediu a Bolaños... Explíquenos por qué llegaban cajas de dinero en efectivo a los ministerios de... Vuelvan ustedes a la moderación. Houbo tempo para debater pola non felicitación do goberno a María Corina Machado. ¿Qué miedo le tienen ustedes a Maduro? Son rehenes de un narcodictador. Es usted incorregible. Hasta del Nobel de la Paz hace guerra. Pero... Un Nobel da Paz ovacionado dende a bancada popular. Tamén houbo sesión de control aquí no Parlamento de Galicia. Besteiro reprochoulle a Rueda atrasos na atención á dependencia. O presidente de Galego lembrou que o Goberno Central lle debe a Galicia 2.500 millóns de euros para a atención aos dependentes. Xesús Fontenla. Ola, que tal? 30.000 galegos pasaron a cobrar a dependencia neste último ano grazas a un plan de choque posto en marcha pola Xunta de Galicia. Destacouno Alfonso Rueda, que recordou tamén que o Goberno Central non cumple coa súa parte nese financiamento e lle debeda a Galicia 2.500 millóns de euros. Tamén se falou neste pleno de residencias de maiores, máis concretamente da de Amoeiro, en Ourense, pechada recentemente por graves deficiencias de xestión. Ana Pontón criticou a actuación da Xunta, neste caso concreto, mentres que Alfonso Rueda louvou precisamente o traballo dos inspectores de servizos sociais que fixeron posible o peche da residencia. O voceiro socialista demandou á Xunta que dedique máis recursos á dependencia e concretamente ao servizo de axuda no fogar. Alfonso Rueda explicou que o Goberno Central segue sen pagar o que marca a lei pola dependencia e que xa acumula 2.500 millóns de débeda con Galicia. Vostede fai imposible e para o futuro fai inviable económicamente que ese servicio de dependencia básico se preste en condicións como marca a lei. Cumpra cos concellos, cumpra cas persoas, cumpra ca lei e pague o que debe. Paguemos o que debemos. Que nos lo diga o goberno galego, que está asumindo casi o 20% que non paga o goberno central. O 20% que nos debe dende hai moitísimo tempo, algúns anos máis do 20%. Sabe canto vai? Acumulado 2.500 millóns, e quere, yo digo en linguaxe socialista, son 5 millóns de chistorras, 12 millóns de soles ou 25 millóns de leitugas, para que entenden mellor. O BNG centrou a súa crítica no peche da residencia de maiores de Amoeiro, en Ourense. Cre que a Xunta non cumpriu coas inspeccións. Rueda asegura que foron precisamente os inspectores os que trasladaron o mal estado do centro. Días antes houbo unha inspección da Xunta de Galiza e vostedes miraron para outro lado. Quen entrou a pechar esa residencia foi a Garda Civil, señor Rueda. Foi a Garda Civil porque vostedes miraron para outro lado durante moito tempo. Si a residencia de Amoeiro foi pechada e, por certo, inmediatamente reubicados todos os residentes en prazas públicas, non foi polos inspectores, foi pola Guardia Civil. Polos inspectores seguirían ali todas esas persoas, según vostede. Mire, por lo menos ten unha cousa boa, ver os do bloque aplaudindo a Guardia Civil, que tamén é bastante histórico. Esta imaxe no Congreso onde BNG uniuse a Bildu e Sumar para secundar os paros en apoio a Gaza. Non participaron na sesión de control o Goberno. Néstor Rego anunciou que doará o salario correspondente ás 4 horas de paro á Axencia de Nacións Unidas para os refuxiados de Palestina e Oriente Medio. Unha imaxe que responde á convocatoria dos sindicatos de paros en toda España en apoio do pobo palestino. Comisións e UGT pararon 2 horas e concentráronse, por exemplo, nos exteriores da Xunta en Santiago. A CIGA, pola súa parte, convocou 4 horas de paro, con manifestación tamén en Compostela. CGT e o Sindicato de Estudantes chamaron á folga xeral. E tamén houbo concentracións esta tarde en Vigo, convocadas por UGT e comisións. O Parlamento de Galicia pide a dimisión da ministra de Igualdade polos fallos rexistrados nas pulseiras telemáticas para a protección das vítimas de violencia de xénero.
A proposta defendida polo Grupo Popular tamén demanda información sobre os casos de desprotección rexistrados na nosa comunidade e sobre a solución dos erros. O BNG abstívose na votación tras acusar a Xunta de utilizar as vítimas como arma arreboladiza. O PSDG votou en contra. Din que o sistema de protección funciona. E hoxe presentouse unha moción de censura no Concello de Manzaneda. Está asinada por 2 edís do Partido Popular e 2 non adscritos que se presentaron nas listas socialistas. A iniciativa busca a saída do rexedor socialista Amable Fernández, que goberna con outros 2 concelleiros do mesmo partido. Do exterior, pendentes da reunión dos ministros de Defensa da OTAN hoxe en Bruxelas para reafirmar o seu compromiso de incremento de gasto militar. O secretario xeral da Alianza lembrou que ese foi o acordo que todos asinaron en xuño no cumio da Haia, incluída España. María Calvo. Si, o encontro dos ministros de Defensa da OTAN estivo marcado pola presión de Washington para que España eleve o seu gasto en defensa ao 5%, baixo as ameazas de Trump de aplicar aranceis ao noso país. Sobre isto, hoxe a Comisión Europea xa advertiu que responderá adecuadamente ante calquera medida comercial contra un Estado membro da Unión, lembrando que o comercio é competencia comunitaria. Preguntada por se España podería aumentar o seu gasto en defensa por riba do 2,1% fixado polo Goberno, a ministra Margarita Robles hoxe aquí en Bruxelas non descartou que iso poida pasar. Yo puedo decir que en el 2025 España está cumpliendo su obligación asumida en el 2014. Lo que pase en el 2030 o en el 2035 creo que absolutamente nadie lo puede saber. Imos con máis asuntos. Continúa o estupor no barrio de Monelos na Coruña pola morte dunha anciá a primeiros de mes presuntamente a mans de Remedios Sánchez, alcumada a Matavellas, que cumple condena no cárcere de Teixeiro. Patricia. Sí, os veciños do barrio seguen impactados pola noticia. Coñecían a muller falecida que definían como unha persoa boa e confiada. O corpo da víctima atopou no seu neto tirada no chan do cuarto de baño. Acudiu á vivenda porque a muller non respondía ao teléfono. Nun primeiro momento non se atoparon signos de violencia. Foi posteriormente cando os fillos da víctima revisaron as grabacións dunha cámara que había na vivenda cando descubriron que a anciá falecida estaba acompañada doutra muller. A muller é presuntamente Remedios Sánchez, que cumple 144 anos de prisión en Teixeiro polo asasinato en Cataluña en 2006 de 3 mulleres. Gañaba a súa confianza e despois atacabas e roubabasles cartos que dedicaba aos xogos de azar. A fin de semana do 3 de outubro, cando faleceu a muller aquí en Monelos na Coruña, Remedios estaba de permiso penitenciario. Sorpresa e dor no barrio de Monelos pola morte violenta dunha veciña de 91 anos. Me sorprende en Coruña, isto parece que estamos en América, ¿no? Estas cosas las ves en las películas. Unha señora boa, por eso engañaron. Mucha pena. Unha salvajada. A vítima atopouna sen vida, tirada no chan do cuarto de baño, un neto seu que se achegou á vivenda porque non lle contestaba o teléfono. Na primeira valoración médica non detectaron sinais de violencia e a morte foi considerada natural, porén máis tarde, cando os fillos da anciá revisaron as grabacións dunha cámara que había na vivenda, viron que a falecida estaba acompañada dunha muller e isto foi o que precipitou unha nova liña de investigación. Esa muller é presuntamente Remedios Sánchez. A fin de semana do 3 de outubro, cando faleceu a anciá da Coruña, estaba de permiso penitenciario. Conozco a Carmen desde hace 23 años. Sé que vino la policía a mi casa a preguntarme, me dijeron que Carmen había muerto y me enseñaron una foto de unas señoras y la conocía. Yo no la conocía de nada, ella no era una mujer que diera confianzas. Lo raro es cómo consiguió la otra que le abriera la puerta de su casa. Cosas sorprendentes de la vida, no le abre la cartera y le abre a la asesina, ¿no? Parece paradójico, ¿no? A autopsia revelou lesións compatibles cunha morte violenta por asfixia e varias fracturas. As dilixencias policiais están secretas e a presunta autora do homicidio será chamada a declarar cando a maxistrada que instrúe o caso o considere oportuno. Esa presunta autora, Remedios Sánchez, cumpre unha condena de 144 anos por 3 asasinatos. O non ser prisión permanente revisable, o máximo que podía cumprir eran 30. E como xa cumprira máis dun terzo, tiña dereito a permisos penitenciarios de fin de semana pensados para favorecer a reinserción. Os 3 asasinatos polos que foi condenada Remedios Sánchez producíronse no 2006 en Barcelona. Tamén intentara matar outras 5 persoas.
As vítimas eran todas ancias vulnerables, as que en varios casos lle roubaran a casa xoias e cartos e despois afogabas. Se acercaría a las hipotéticas víctimas en las plazas públicas o en las iglesias o en los centros donde pueda encontrar a la víctima y a partir de aquí generar un poco de confianza con ella. Natural de Boimorto, la Reme, como Alcumaron ou a Matavellas, residía en Barcelona, onde se mudara moi nova. Os seus achegados e veciños en Galicia sorprendíanse coa nova hai case 20 anos. De que nosotros estemos enterados nunca dese problema houbo, nin parecido, pero bueno. Detiverona cando tiña 49 anos. No xuízo descartouse que participase outra persoa nos delitos. Ni un inicio de prueba de la existencia de la misma. Despois de ter cumprido unha cuarta parte da súa condena, tiña dereito a estes permisos penitenciarios deseñados para a reinserción. Es un buen comportamiento, que es no tener sanciones, no tener ninguna infracción disciplinaria y se le estipulan pues una serie de tratamientos que esa persona en concreto pues tiene que cumplir. Por ejemplo, en los casos de los delitos violentos suelen ser tratamientos psicológicos orientados a la empatía. Por cada delito de asasinato fora condenada en 2008 a 19 anos de cárcere, outros 20 polas tentativas de asasinato e 4 por roubos con violencia. Esta tarde ingresou en prisión o home de Vilar de Bos detido por darlle 23 coiteladas a un veciño por unha débeda. Está acusado dun delito de tentativa de homicidio, Alejandro. Sí, pois a xuíza deste xulgado de instrucción número 1 de Verín decretou prisión provisional comunicada e sen fianza para o home de 63 anos que o pasado luns acudiu á vivenda do seu veciño supostamente para reclamarlle unha débeda, pero finalmente rematou asestándolle ata 23 coiteladas. Nestes momentos, o presunto autor dos feitos está sendo investigado por un delito de asasinato ou homicidio en grau de tentativa. A xuíza decidiu enviálo á prisión polo risco de fuga, reincidencia ou tamén destrucción de probas. Pola súa banda, a víctima nestes momentos segue ingresada no hospital de Ourense con pronóstico grave. Tamén está detida unha persoa por participar nunha liorta en Ordes. Hai un ferido no hospital cunha coitelada no pescozo. Todo apunta a que detrás hai un problema de drogas. Tengo un miedo do cuello, vos, no se puede mover. Son os minutos despois da agresión. O ferido un home de Ordes de 39 anos queixase do pescozo xusto despois de recibir unha coitelada cunhas tesoiras. Un corte que debeu ser profundo. Cando subía para traballar, vin que había moita sangre aquí, de feito un barrendeiro estaba limpando nela. Vítima e agresor coñecíanse, sei que compartían ocio. De anos. Agora non sei o que pasou entre eles. A liorta debeu comenzar no portal onde vivo detido porque o regueiro de sangue esténdese varios metros ata a escaleira onde sentou a vítima. Polo historial de cada un todo apunta que tiveron un desencontro por tema de drogas. A verdade é que non está metido en moi boas cousas e eu penso que debeu ser por eso, por tema de drogas. O detido é un mozo uruguayo de 23 anos que leva aquí media vida. Detiverono na súa casa, ten antecedentes, pero o seu círculo deféndeo. Contan que foi o outro que non amenazou e provocou. Estava se defendendo do tipo que vino lá atacando. Vinha com, creo que chama punho americano, vino com umas tijeras, vino com um cuchillo. Já levava 2 dias ameaçando que vai romper sua cara. Fora de cámara, a veciñanza confesa que están fartos do sube baixa no portal, que de feito ten a pechadura estragada, e miran cara ao calexón que dá un aparcadoiro de terra e suspiran. Están pasando cousas que non gustan, Ves mover moito trapicheo, sabes exactamente onde hai máis ou menos puntos de droga. Falta aclarar a orixe da pelea. Os axentes de Paisano foron recabando datos e posibles testemunhas para avanzar na investigación. Persecución policial de película en Poio de Pontevedra para localizar un home que fuxiu nun coche roubado. A policía local tentou dar o alto ao condutor que, lonxe de deterse, emprendeu unha fuxida a gran velocidade, como poden ver, accedendo mesmo a tramos do Camiño de Santiago, onde xerou situacións de grave risco pros peregrinos. O turismo apareceu posteriormente abandonado na rúa Martín Codax. O conductor, considerado moi perigoso, é un veciño de Poio con antecedentes delituosos e sen permiso de conducir. Desde hoxe está cortada a A53 en sentido Ourense. As obras para renovar o pavimento afectan a un treito de 8 kilómetros. Os condutores que viaxen desde Santiago cara a cidade das Burgas terán que desviarse na saída cara a Maside e percorrer algo máis de 11 kilómetros pola Nacional 541. A reapertura está prevista para as 8 da tarde deste próximo venres.
Por iso quixeron recoñecer o seu traballo entregándolles unha condecoración pola operación que desartellaron unha banda que pretendía introducir máis de 3 toneladas de cocaína. A redada permitira deter 14 membros da banda, dos que 12 están xa en prisión. Nun acto celebrado no Salón de Plenos, o Concello da Póbara do Caramiñal homenaxeou aos axentes da Policía Local que participaron na recente intervención de 3.600 kilos de cocaína alixados nas proximidades da vila. Unha redada desenvolvida conxuntamente coa Policía Nacional que permitiu desmantelar unha importante banda de narcotraficantes. Nos a Policía Local temos unha cara moi visible e, polo tanto, corremos o doble de perigo persoal porque somos coñecidos, os narcotraficantes da zona nos conocen. Os axentes da Policía Local participaron tamén no arresto de parte dos 14 presuntos membros da banda, 12 deles xa en prisión. Están acusados de tráfico de drogas, organización criminal e branqueo de capitais. Facía unha doble porque, grazas a Deus, están todos en prisión. Posiblemente sean todos condenados, entón a satisfacción é moi boa. E sacar tanta cocaína da vía pública e que non o consuman os mozos e mozas, pois é moi satisfactorio para nós, sí. Esta redada antidroga é a máis importante na que participou ata agora a Policía Local de Póbara do Caramiñal. E vexan que bonito, en Vigo, a xente pode volver a entrar dende hoxe no histórico Cine Fraga, a que foi unha das salas máis importantes de Galicia. A Xunta e a Deputación de Pontevedra van retomar as obras para converter o edificio nun centro cultural. A neta de Isaac Fraga, casco negro, camiseta rosa, volve a casa. Non é ficción, ela naceu aquí, cando o empresario tiña unha vivenda en riba do cine. Tengo una foto de cuando yo vivía aquí, para que veáis que esto, arriba la vivienda estaba recubierta de madera. O sea, esto yo debía de tener como 3 años, 2 años. Esa nena foi hoxe unha das primeiras persoas en percorrer o antigo Fraga. A Xunta e a Deputación de Pontevedra organizan visitas antes de retomar a reforma que quedou parada cando era propiedade da banca. ¿Qué tal lo levan hasta ahora? Imos pasar por aquí. Tenemos que decir que ya hay lista de espera, la última cita está en el 6 de abril del año 2026. Esta era a antiga e histórica sala de butacas. Milleiros de persoas gozaron aquí do cine. A última película que se proxectou en 2001 foi Tomb Raider con Angelina Jolie. O plan é recuperar o Fraga como auditorio, claro, e tamén para exposicións e promoción cultural. Queremos convertir o Teatro Cine Fraga en ese gran referente da cultura, non só en Vigo, sino no norte da península, e para iso, nos quedan uns meses de traballo. A previsión é que as obras se retomen a finais de 2026. En Galicia hai máis de 800.000 mascotas censadas, unha cifra que demostra a importancia que teñen no noso día a día os animais de compañía. O igual que na infancia, é habitual que sufran accidentes, pero sabemos atendelos nunha situación de emerxencia. Aquí teñen unhas claves básicas cas que lles podemos salvar a vida. Case a metade dos fogares convive cunha mascota. Estabilizar, tratar e brindar a mellor atención posible ao noso can ou gato ante unha urxencia é imprescindible. Si tenemos una herida, lo primero que tenemos que hacer es taparla para que no haya un sangrado excesivo, una pérdida de sangre y una infección en exceso. Si el animal lo que tiene es una fractura, evitar manipular esa zona de la fractura, ya sea con una manta, ya sea un gatito en un transportín, pero moverlo lo menos posible. A maioría dos casos débense a traumatismos por caídas ou mordeduras, aínda que tamén son frecuentes as convulsións. En algunas ocasiones apagar la luz, taparle los ojitos al animal y que evitar los ruidos fuertes para que él se tranquilice y esa convulsión dure lo menos posible. As encías dos animais son un indicador fiable cando algo non funciona no organismo. Que tienen que tener un color rosa. En cuanto ese rosa sea muy pálido o tienda a colores azules, hay que acudir al centro, porque puede ser por hemorragias como por falta de oxígeno. Guiarse pola temperatura do nariz é un falso mito. Hai que comprobalo cun termómetro bianal e a súa temperatura varía entre os 37 e os 39 graus. Se o animal boquea, estivo exposto ao sol, podría estar sufrindo un golpe de calor. Hay que actuar antes de llegar al veterinario siendo conscientes de que no podemos hacer un cambio brusco. No hay que echarles un cubo de agua por encima. Podemos coger toallas húmedas, lo ponemos en estas zonas en las que el intercambio de temperatura es mucho más fácil que a través del propio pelo. Con agüita o incluso con alcohol. La zona de las almohadillas, que es por donde ellos más liberan el calor. Se a nosa mascota sofre unha queimadura ou a picadura dun insecto, é crucial refrescar a área con auga fría e despois cubrila cunha gasa húmida.
O parque inmobiliario en Galicia supera en boa parte os 40 anos. Un envellecemento que provoca que entre as vivendas dispoñibles para mercar moitas precisen dunha reforma ou unha rehabilitación. Coa vivenda de nova construción inaccesible para boa parte da poboación, a compra de vivenda móvese cara ao mercado inmobiliario de segunda man, un parque que en Galicia está maioritariamente avellentado. Temos que pensar que a maioría das vivendas teñen unha antigüedade de 40 anos ou máis, que xa necesitan unhas rehabilitacións completas non só as vivendas, senón tamén o edificio do que forman parte, ¿no? En unha zona determinada, en un suelo con un azulejo bonito, queda moi bonito, a ver. Nesta empresa de renovación inmobiliaria non deixan de recibir consultas de persoas interesadas en reformar ou rehabilitar os inmobles recén adquiridos. Hai clientes que che veñen solamente por tema de baños, tema de cociñas, cambiar suelos, a veces armarios, carpintería de aluminio, e outros veñen, a maior parte deles, por tema de reforma totalmente integral. Moitas veces as familias, para poder acceder por primeira vez a unha desas vivendas, teñen que acceder a vivendas de menor prezo, polo tanto, xeralmente fai falla unha rehabilitación. Dependendo dos anos que teña a vivenda, esa rehabilitación ten que ser máis profunda ou pode ser solo un lavado de cara ou moitas veces poden entrar a vivir nunha casa e ir facendo logo pequenos arranxos. A máis dos prezos, din desde o sector que os prazos das reformas tamén están a condicionar o tipo de vivenda a mercar. O Festival O Son do Camiño amplía o seu cartel con Linkin Park. O grupo, coñecido por cancións como In the End, actuará o próximo ano no Monte do Gozo, o único festival en que estarán presentes en España no 2026. O anuncio chega despois da confirmación de Katy Perry como a cabeza de cartel e ollo porque os abonos saen á venda este venres ao mediodía. Mañá do 15 de outubro de 1917, vestida de gala, Margareta pinta os beizos e sae do calabozo. O pelotón de fusilamento dispara. Morre Mata Hari, a espía máis famosa da historia. Pero vayamos ao comezo. Margareta casa moi nova para poder marchar da casa cun capitán destinado a Indonesia. O matrimonio fracasa e de volta a Europa faise pasar por princesa de Java co nome de Mata Hari. Construe o seu propio mito e triunfa como bailarina exótica. Comezan aí os romances con membros da alta sociedade, contactos que, cando estupa a Primeira Guerra Mundial, queren tanto Francia como a Alemanha. Acaba involucrada nunha rede de espionaxe que a levaría a Vigo un total de 4 veces. Aloxábase no antigo Hotel Continental, estaba moi preto do porto. Acusada de traición por Francia, acabaría fusilada, como vimos. Unha vida de película, a de Mata Hari. Feliz noite. Ata